Ola, bos días, somos o grupo de cuarto de ESO do CPI Dr. López Suárez de Friol e vimosvos falar deste poliedro. Vai vos falar aquí o meu amigo Xoel sobre. Pois este é un poliedro formado por 6 módulos iguales. Como podedes observar, cada módulo consta de un hexaedro e un octaedro que só sobresaen os vértices, que en realidade son pirámides, e fixemos 30. Para empezar, fixemos unhas plantillas, tantas plantillas como cubos hai, e tantas plantillas como pirámides hai. Despois, pegámoslo todo con pistola termofusible. Démoslle un produto, un tapaporos, nas xuntas para que non quedaran tantos ocos, e pasolle aí o meu amigo Xoel. Por último, démoslle unha capa de colores diferente nos cubos e nas pirámides montámoslo e agora paso ao meu compañeiro Michael. Espero que vos guste. Chao!